Ola Vigo, moitísimas gracias a todos e a todas por estaros aquí. Moitísimas gracias de verdade aos que estades aquí presentes e tamén a todos os voluntarios e voluntarias que conforman o proxecto de En Marea e que están sacando adiante esta campaña co seu traballo, co esforzo e xenerosidade. A verdade é que sinto moitísimo cariño e admiración por esta provincia, por esta cidade que me adoptou fai xa 6 anos. Proveño da provincia da Coruña, pero dende alá, pola falla de oportunidades da miña comarca, sempre sentimos fascinación por Vigo, o motor económico de Galicia, polo Vigo obreiro, polo Vigo da loita, polo Vigo da xente. Moitos, como o señor Feijóo, non se queren enterar ou non lles interesa comprender a forza de chegar xuntas ata aquí. Vimos de conseguir 2 resultados espectaculares, tanto en decembro como en xuño, e Vigo ten o gran mérito de darlle os peores castigos ao Partido Popular. En estas eleccións galegas non renunciamos a facer o mismo e incluso a incrementalo. A Galicia falle falta moito aire fresco, moito aire do mar para quitarlle o rancio ás institucións e ás administracións de Galicia. Algúns din que a situación cambiou nos últimos meses, que a ilusión que respirábamos estáse convertindo en cansanzo. Hai unha parte de verdade, pero sabedes por qué? Porque o medo que ten o Partido Popular e os poderes que hai agazapados tras este partido podre teñen terror a perder o goberno da Xunta. Nunca se puideron imaginar que dende o 15M e dende esta sociedade cansa e desesperanzada puidesen frutificar proxectos políticos mestizos que puideran arrebatarlle o poder e devolverlle a xente como Ferrol, Santiago, a Coruña, que temos aquí os seus alcaldes con nós, e tampouco podían imaginar que En Marea puidera gañar as eleccións, por exemplo, aquí en Vigo, en Cangas, Moaña, Redondela, en tantas vilas, e por eso están enfurecidos e non poden soportar o medo de que poda volver a pasarles. Non lles gusta, non aceptan, pregúntanse de onde saímos, por que estamos aquí. Pois aquí simplemente estamos para devolverlle dignidade á xente e devolvernos a dignidade a nos mesmas. O señor Feijóo, o bo xestor, o responsable, o do goberno estable, amosou ser o maior fraude das últimas décadas en Galicia. Tras 2 maiorías absolutas propias e unha do señor Rajoy, déixanos unha Galicia destruída en a que a súa xente vive moito peor que fai 7 anos. E, sen embargo, tal e como vimos no debate, a cada día que pasa, dende que comezou a facerse esta campaña de propaganda para as eleccións, minte e minte dunha maneira pasmosa e sin ningún atisbo de vergoña. Intenta amasar unha Galicia que non existe, como se non nos fósemos dar conta, como se fósemos parvas, utilizando os medios públicos que deberían ser neutrais porque son de todos, e tentando manipularnos a través, por exemplo, dos telexornais que a xente máis maior, aínda que soe moi forte dicilo, acostuman a dicir que xa lles lembra ese tipo de informar ao antigo novo. A realidade é que amosamos que temos unha Galicia cun recortes do 12% en sanidade, un 11% en ensino, un 25% en dependencia, cun incremento da débeda do 260%. Estos son os datos do bo xestor, do crack das finanzas públicas, o señor Feijóo. E tamén nos deixou centos e centos e centos de imputados, aos cales di que o rexeita, pero que a súa inacción el mira para outro lado, igual porque non pode morder a man que lle dá de comer. E nós, por eso, en Marea temos un compromiso firme e total anticorrupción. E por eso vamos a impulsar unha lei galega de lobbies para que nunca máis os intereses das empresas estén por riba das necesidades da cidadanía, sendo o xeito de impedir as portas xeratorias, os sobres en B e, polo tanto, a corrupción. O señor Feijóo deixanos tamén uns sectores productivos machacados. A industria, a gandería, o agro, a pesca. Nos últimos anos a automoción en Vigo perdeu máis de 6.000 postos de traballo e o mar 35.000 postos. Non tivo máis mínima compaixón cos que lle pediron axuda despois de que lle pideu o voto fai 7 anos como os mariñeiros do cerco e as súas familias que estaban ao borde da ruína e cando se acamparon desesperados ali a San Caetano 3 meses pronto ao seu despacho oval, non se dignou a baixar a falar con eles nin unha sola vez, nin a conselleira. Tuvemos que ir moitas das que estades aquí presentes e estes 3
alcaldes que el tanto menta a tenderlle unha man, e sobre todo Martiño Noriega, porque non tiña nin as condicións mínimas para estar ali aguantando a súa protesta, porque nin que parecera que a xente que quere comer está ali acampada por unha pataleta ou porque non ten nada mellor que facer. Nos, ante a súa desvergonza, prometemos devolverlle o mar e os recursos á xente. Tamén nos deixou unha Galicia cos servicios públicos arruinados. O ensino é unha sanidade pública agónica polas súas privatizacións en favor das empresas dos seus amigos. Como se atreve a decir que temos a mellor sanidade de España? Insúltanos a milleiros de cidadáns desta cidade e de toda a provincia que nos manifestamos dende o último ano varias veces nas rúas para berrarlle que non insulte a nosa xente, porque a nosa sanidade pública non se vende en favor dos intereses das empresas dos seus amigos. E non sabemos que realmente está facendo negocio e mercantilizando a sanidade. E por eso, nós, desde En Marea, imos rescatar o Álvaro Cunqueiro, o Meixoeiro, e revisaremos o concepto das condicións de traballo da xente de Povisa. Porque non é porque estemos en eleccións, porque levamos anos traballando con eles e escoitando as súas reclamas do persoal sanitario, porque creemos na xestión 100% pública da sanidade, porque é a de maior calidade e a máis barata fronte aos intereses das empresas sanitarias. Pero, ademais disto, igualmente facemos un emplazamento ao señor Feijóo. Se realmente está tan convencido que o Álvaro Cunqueiro é o mellor hospital de España, gustaríanos, xa que en campaña nos enteramos da boa nova que vai a ser pai, que o seu meniño, ou igual, meniño ou meniña, que os meniños da xente desta cidade e da área metropolitana, pois que teño o seu meniño aquí no Álvaro Cunqueiro, porque 1.800 millóns de euros ben o merecen que o presidente da Xunta se comprometa a ter o seu meniño aquí, ou vai ir á privada. O certo é que nos deixa unha Galicia con xentes en casas, con casas en xente, con polígonos industriais en empresas propias, con autopistas en coches, ou despois de ser amortizadas a punto de caer nas garras dos fondos buitres holandeses, como o caso da AP9 que nos enteramos estes días. Depuradoras das rías que non funcionan ben, macrohospitais en camas. Non hai Galicia nin pobo que soporte isto máis. Non temos que asumir a súa vergonzosa xestión, nin a súa cobiza de estar estafándonos e roubándonos durante décadas. Decímoslle basta. Por iso, nesta semana que falta ata o día 25, non deixemos de falar cos nosos veciños, amigas, familiares, compañeros de traballo, de estudos. Non teremos ao noso favor certos medios de comunicación, pero temos algo máis importante que todo iso. A forza da xente, a vosa forza. Ese é o que nos fai fortes fronte a eles. Tamén contamos con compañeros de batalla que creen na unidade como camiño de mudarlo todo por todo o Estado. Ademais, dos que somos aquí loitadores de Galicia, temos a xente como Ada, que tuvo inmensa generosidade de vir a apoiarnos, de vir a darnos voz, e sobre todo as mulleres, nun mundo tan hostil como é o da política, o cal, para mí, igual que para moitas de vos, seguro que é un inmenso orgullo ter aquí con nós, verdade? Outra Galicia está ao noso alcance, unha Galicia que teña unha economía ao servicio da xente, unha Galicia limpa de corrupción, unha Galicia libre e sen medo, unha Galicia moderna e que progresa, pero sobre todo unha Galicia xusta e para a xente. O xeito de acadar esa Galicia que moitas levamos anos esperando e soñando é dun único xeito, votando En Marea. E, por suposto, apoiando a Luís como novo presidente da Xunta, unha persoa avalada por 9.000 votos de cada unha de vos. Por moito que lle dé rabia, señor Feijóo, por 9.000 persoas que votaron. Nunca pensades o que nos trouxe aquí. Remato, eu non son ni máis nin menos que calquera das que estades aí sentadas. Son unha formiguiña dese 99%. Pero o que si vos aseguro é que me deixarei a pel para que unha vez que volte a miña vida poida mirarvos á fronte, poida mirarvos aos ollos, porque contribuín a construir unha Galicia mellor e contribuín a mellorar este desastre que nos deixou o señor Feijóo e a construir un país moi xusto.
Un país máis xusto, nunca mellor dito. Moitas grazas e seguimos. Sorride porque hai marea. Estou acatarrado, non é por aquelo da fábula de Ramón Llull, un paisano de Adacolao, dos países cataláns, só que da Edade Media, que eu de neno lera nunha versión para rapaces que me regalaron un tío, chamase El León e su corte, onde o león que era o rei resulta que escoitara rumores de que a raíña cheiraba en mal momento. E entón consultou aos seus cortesanos. O primeiro cortesano naturalmente dixo que non lle cheira malolento, e mandou decapitar por mentir. O segundo cortesano resulta que a vista deso dixolle sí, que lle cheira malolento, e entón mandou decapitar por ofender a raíña. E chegou o raposo e cando lle preguntou dixo disculpe, país, eu non podo urir ben que estou acatarrado. Hai algúns paisanos que ante o poder despótico tiránico dos monecos de ventríloco, da troika e da plutocracia internacional que están ou ben na Moncloa ou ben en San Caetano pretenden sobrevivir a base de practicar a táctica do raposo, tamén chamado golpe, como sabedes, vulpus, pero tamén chamado por os paisanos, xa te entendo, que é o máis simpático de todos. Bueno, pois así non, O que hai que decirlles é, efectivamente, que se rematou o seu reinado de déspotas sin ilustración. Onte, Seica, o señor Alberto Núñez de Los Peares, porque se digo Los Peares non saberá onde está, pois ali precisamente nos Peares, que é o que se conflúen o Miño e o Sil, e incluso 3 provincias, nada menos, se cada por eso está tan despistado, non saben que país está, porque só pensa en provincias, non pensa na nación, pois dixo algo así como que si acadaban na provincia de Ourense non sei cantos escanos, que convidaba a café a todos. Esos son os seus compromisos electorais, convidar a café. Será o mesmo café para todos que nos aplicaron as comunidades autónomas da Constitución con Alfonsito Guerra, o el canijo chamado así na clandestinidade, e aqueles que intentaron desfacer totalmente o que era un rigor, un proxecto que teríamos que ser as nacionalidades chamadas históricas, as auténticas comunidades autónomas de primeiro rango. Pero aquí o que pasa é que precisamente somos un país en donde, cando se mide dentro do centro do Estado a potencia da capacidade de identidade, da capacidade de loita, aparte de que a nós sempre nos fixeron pasar por un país habitado por vacas e por habitantes seres humanos máis mansos que as vacas, e demostrouse que non, porque aquí o naval leva loitando 30 anos. 30 anos. Os obreiros naval defendendo que nos defenden os empresarios navales. E aquí os labregos e as labregas levan loitando 40 anos, desde antes do remate do franquismo, con Comisión Labregas primeiro, despois co sindicato labrego con todos os demais, defendendo o agro que a brigada de exterminio instalada en San Caetano, de acordo con a Moncloa e de acordo con a cancelina Merkel e a troika, queren convertir en exterminado. Aquí, a xente do mar, dende as mariscadoras, as redeiras que aínda as hai, aos mariñeiros da costeira que tuveron que plantarse con tendas de campaña durante semanas en San Caetano para que por lo menos os escoitase, son os que están defendendo o mar. E cando foi a catástrofe no Prestige, derrubouse o Estado, el señor dos hilillos decía majaderías, aquí de los hilillos de plastilina, o delegado do goberno decía algo máis gordo, que era que a esa profundidade o fuelo solidificaba se convertíase nunha especie de adoquín o que tiñan sobre os hombros. Pois eso, a resposta da súa nación, este povo que leva toda a vida loitando, é precisamente porque é un povo que leva toda a vida loitando, o que temos que facer é establecer as alianzas con outros povos en loita precisamente para remodelar o deseño da convivencia dos povos do Estado español na Península Ibérica e nos povos en Europa. Esa é a loita que estamos a facer todos, sobre dúas claves. Somos un povo, somos unha nación, pero é as camadas populares, o conxunto da maioría social, agredidas por un poder concentrado no capital financiero a nivel internacional,
somos os que temos precisamente que facer a política do povo para o povo, e, por lo tanto, as políticas que rachen absolutamente coas políticas de exterminio dos dereitos, incluso dos dereitos humanos proclamados nas Nacións Unidas, das que sei que o Estado español é membro. E esa é a clave de que hoxe sexa precisamente un magistrado, que xa na magistratura, o máis novo magistrado do Tribunal Superior de Justicia, que estivo loitando a prol de rogar sentencias socialmente xustas, xurídicamente xustas, pero con problema de sempre de en que medida a lei daba cabida para eso. Que é mellor para un país que está completamente destruído, que saímos, que cheguemos agora, non eu, os meus compañeros e compañeiras, a gobernar a partir do 25 de setembro, teremos que facer aquilo como se saísemos dunha guerra de 30 anos. E senón que son máis que especie de bombardeos anuais a praga dos incendios forestais cada verán un tras outro durante 30 anos e hasta que chegan os bombeiros celestiais e apagan os que son presentando están a fomentar a economía do mundo. E normalmente tamén por eso vou acabar, porque a meu función aquí non máis que darles apoio. Eu vou seguir continuando, naturalmente, a loitar mentras viva. Pero a política faise en dous niveis, un na sociedade civil, onde a fixen casi toda a miña vida, e outras institucións parlamentarias e de goberno. Aí xa me pasou ahora, aí vai estar Villares. Pero tamén, como é necesario, a nosa alianza a nivel de Estado, por eso está Ada Colau, non por outra cousa. É moi guapa, é moi sencilla, é unha gran loitadora, e como alcaldesa de Barcelona nunca esqueceu que era unha ciudadana con povo. O mesmo é capaz de recriminar os mozos de escuadra cando se pasan nas súas funcións de manteros de Entur e agreden a ciudadanos indefensos. Esta mensaxe que vos quero lanzar é a que debes programar, debedes difundir a batalla política en que estamos cada 25 de setembro. Ten no cerne un combate moral frente aos que apostan polo que máis ruin hai na natureza humana, na condición humana. Estamos o que apostamos pola súa nobreza, pola súa capacidade de fraternidade, pola súa capacidade de solidaridade, pola capacidade de ser protagonistas da súa propia historia, como povo e como clase. Adiante todos. Jorge Suárez, alcalde de Ferrol, o primeiro alcalde democrático de verdade en moitos anos. Digo algo, o meu preferido, digo para que se discuta de un Martín Rodríguez. Moitas grazas, Manuel, a inteligencia política ao servizo do país. Bueno, é un placer estar hoxe aquí. Eu son Jorge Suárez, alcalde de Ferrol, pero nacín aquí en Vigo, vivín en Vigo ata os 18 anos, nací no Hospital Xeral. Se fose hoxe, seguramente nacería no Álvaro Cunqueiro, tería detrás un tatuaxe de acción, algo así parecido. Estou seguro que Luis Villares, próximo presidente da Xunta de Galicia, vai devolver o público e Álvaro Cunqueiro vai ser 100% público, como sempre deu ser. Estar aquí hoxe con Carmen, con José Manuel, cos dous tenores de Sontur, con Ada, darlle infinitas grazas por vir espaldar esta campaña. Decía esta mañá que é importantísimo tecer eses lazos de fraternidade entre as cidades rebeldes, cosa que eu comparto, e sobre todo dar infinitas grazas a Luis Villares pola súa valentía e por dar ese paso no que todos nos vamos a ter representados a partir do día 25 con a presidencia da Xunta de Galicia. Para mí, a título persoal, a vida cambiou moito o pasado 25 de maio, cando chegamos á alcaldía de Ferrol.
pero foi e segue sendo ilusionante este momento de cambio que estamos a vivir na Coruña, en Compostela, en Ferrol, en tantas cidades ao longo do Estado, Barcelona, Valencia, Zaragoza, en todas as vilas nas que hai concelleiros de Marea facendo unha oposición íntegra e decente de voces discrepantes, e creo que viñemos para escoitar e buscar solucións aos problemas cotidianos da xente, porque levamos anos convivindo coa xente e somos parte desa xente. Vimos as plataformas da loita pola sanidade pública, vimos a loita das AMPAs pola educación pública, vimos a loita nas rúas polo emprego cos sindicatos e coas marchas de dignidade, aprendendo de todos, dos que sufren porque nos sufrimos e dos que loitan porque nos loitamos. Nós non chegamos á política para facer marketing, non chegamos á política para cada 4 anos lanzar mensaxes de que imos construir 3 hospitais, 2 escolas, para logo esquecernos e entregarnos o IBEX 35. Nós chegamos para ser a voz dos que non teñen voz. Nós vimos, eu veño de Ferrol, cidade obreira, ese Ferrol que todos identifican como a Vigo, como a Berce, da loita organizada para recuperar dereitos tan sinxelos como os que reivindicaba un ferrolán, segundo Viraboi, que na histórica folga de 1946, nada menos, reclamaba un cuarto de litro de aceite o mes na cartilla de racionamiento para poder alimentar a súa familia. Foi executado a garrote vil, pero 2 días antes deixaba escrito: a vida poderedes quitarme, mas non a dignidade. A xente como segundo Viraboi, como os meus avós, que emprenderon a loita na clandestinidade, como a xente que emprendeu a loita pola clase traballadora na transición, é o que nos trouxe ata aquí. A eles debemos a dignidade na mirada limpa de milleiros de persoas esnaquizadas hoxe por un réxime que é de todo menos demócrata. A dignidade da xente do común, do 15M, das loitas de nunca máis, pero tamén desa loita do que vos falo, das primeiras folgas do franquismo, porque levamos moito tempo sendo aplastados. E hoxe temos o poder, hoxe entramos nas institucións para a devolverles esa dignidade, a igualdade, a liberdade, a fraternidade, que é moito máis que un lema na moneda e que tratamos de levar a cabo diariamente e dignamente, gobernando, obedecendo. Nos medios de comunicación, Alberto Núñez Feijóo traenos a fantasma do medo. Di que nos traeremos ao país a ruptura da convivencia. Non sei moi ben se é que pensa sacar os tanques da Brunete á rúa cando Luis Villares sexa elixido presidente, ou da convivencia que di que vamos romper. Se trata da convivencia do seu poder político, do partido patibulario cos narcotraficantes, os que precarizan as nosas vidas. Os gobiernos simpáticos que a través da rapiña dos servizos públicos nos condenan a salarios de pobreza. Recordaba Xosé Manuel o acto de Feijóo nos Peares, tamén no día de onte, que recibido como Mr. Marshall, como los pancartas de Envido, José Manuel, orgullosos de ti, solo faltaba poñer, vas a llorar y lo sabes. Tamén Tellado, que como ben dixo moitas ocasións, Beira ten o tellado furado e calle agua nos violos, pois di que nos representamos o caos, o lío. Eu creo que non é ningún caos e ningún lío o que estamos facendo nos concellos, o que está facendo Martiño, Xulio, Ada. Non é ningún lío ni ningún caos para os desafiuzamentos, remunicipalizar servizos, redistribuir a riqueza, preocuparnos polos problemas cotidianos da xente. Eso non é ningún caos ni ningún lío, eso é o que nos trae ata aquí, eso é a xustiza social. Vou rematando porque non vexo moi ben aquí, que pero está marcando algo. Ben, hai uns días no meu despacho na alcaldía de Ferrol entraba unha muller desesperada, tiña un fillo discapacitado, entrou chorando porque ia ser desafiuzada este mesmo martes. En Ferrol temos un parque de vivendas públicas que é, creo que o segundo máis grande do Estado, o barrio de Recimil, máis de 1000 vivendas públicas. Ante unha situación desesperada, creo que os poderes públicos temos a obriga de recuperar o que se definía na Revolución Francesa como dereito asistencial dos poderes públicos, e exercimos ese deber e ofrecímoslle, entregámoslle unha vivenda a esa persoa para que poda desenvolver a súa vida dignamente.
6 euros ao mes, que non teñen ninguna oportunidade laboral por o desmantelamento da nosa industria, que ben sabedes aquí, por esas promesas de PEMES incumplidas, por o desmantelamento de todos os nosos sectores productivos, esa persoa que foi relosada nun barrio que o Partido Popular no seu programa quería derrubar para entregar a unha gran constructora e así poder buscar os seus retiros dorados, esas portas xiratorias nos consellos de administración. Nos chegamos aquí para parar iso, para parar os retiros dorados, repito. Vou rematando. Só quero decir que cando empezou todo, eu creo que empezou todo hai moitísimos anos, cando alguén ergueu a voz contra a explotación e os abaixo decidimos organizarnos. En Marea, como suxeito político, como proceso de acumulación de forzas e unidade, como mostra de generosidade e determinación, onde todos renunciamos a algo para chegar a un fin común, que é a justiza social, naceu en Vigo o 30 de suño. E veu para gañar as eleccións e para que Luis Villares sexa presidente e entre todos e todas mudemos este país. Para cambiar todo. Pero para moito máis. En Marea chegou para quedarse, para ser o movimento sociopolítico que cambie durante a próxima década as formas de facer política deste país. Entre todos e todas imos construílo. ¡Hai Marea! Vexos con un dos roqueiros máis importantes do país, un gran amigo, unha gran persoa, que estamos xa coaligados de por vida, con Xunto con Xulio, Martín Noriega. Moi boa tarde, Vigo. E hoxe, para mí, un placer estar aquí compartindo este acto con todos e con todas vós e compartindo este acto cos meus compañeros e coas miñas compañeras. Un verdadeiro luxo, unha representación do que significa unidade popular, o proceso imparable que está acontecendo no país, o inicio do cambio que empezou aquí hai xa anos e que chegará aquí definitivamente por primeira vez no conxunto do Estado. Eles son a mostra de que podemos abandonar as cousas que nos separan e centrarnos nas cousas que nos unen, que podemos antepoñer o interés xeral da xente, o interés común dos máis e das máis, por riba dos patriotismos de parte. Que estamos aquí porque entendemos a emerxencia do momento e entendemos o mandato histórico que temos cos desfavorecidos e que a xente que foi excluída das políticas do Partido Popular. Xosé Manuel Beiras, unha persoa que é absolutamente unha referencia no país. Eu sempre digo que o Rolling Stone, o verdadeiro Rolling Stone, o Bob Dylan, o que dá exemplo, o que nunca se acomoda, o que sempre vive nos espacios de incomodidade, a diferencia de outros e de outras. O que sigue aquí, en primeira liña, percorrendo o país, axitando conciencias. Carmen Santos, de aquí, xoga na casa, hoxe, unha referente, unha persoa que tamén representativa da xente que se foi incorporando a política, da xente que foi tomando conciencia do que estaba a acontecer. Os outros dos tenores, os compañeros de desvelos, a xente que quero que xa como se foran irmáns. Eu creo que xeramos empatía, facemos terapia nas agresións permanentes, pero tamén a ilusión dun país diferente, porque nós non somos alcaldes que querramos vivir nunha illa, desconectados do que está pasando no país. Nós tiramos tamén do carro e entendemos que este é un proceso que nos interpela a todos e a todas para cambiar o estado das cousas e que é un momento fundamental. Non nos vamos a poñer caprichosos se non nos gusta o candidato, se non nos gusta o candidato, se van á lista, porque non somos señores feudales, somos cidadáns dun país que está na Galiza, que vive un momento histórico. Hoxe só dixen na Coruña, pero non me vou cansar, está aquí, veu dende Barcelona, e a da Colau, eu son a lista, a da é o que vedes, é a representación da verdade, da xente do común que hace das institucións, que é noble, que é transparente, que non ten en vez, que non ten backstage,
que ela, que está aquí, que ven a apoyarnos porque entende a loita solidaria dos povos e que venden de Cataluña a decirnos que é necesario que por primeira vez no conxunto do Estado haxa un goberno de cambio que este liderado por Unidade Popular, e por eso está aquí ela, porque tamén esa loita é a súa loita en Cataluña e en Barcelona. E Luis Millares, outro que decidiu tamén abandonar o espacio de comodidade, a súa meteórica carreira na xudicatura, prestixioso xuiz que está aquí e que puxo o seu valor engadido este proceso de unidade popular. Ele é un valente, di que non, que únicamente un máis dos agredidos e das agredidas e que entendeu a emerxencia o momento, pero é un valente, e a él tamén hai que agradecerlle que collera a valentía, que se puxera gigante a tirar este cargo e que pudiéramos estar en disposición de decir que nos sentimos orgullosos do futuro presidente deste país. A percepción, eu decía hoxe pola mañán, é algo moi caprichoso. Todo o mundo di as cousas son así. Non, cada quen ten a súa percepción individual. E disculpade na deformación profesional. Cada quen ve as cousas da súa maneira, a través dos seus sentidos, a través do seu código educativo, a través do contexto no que vive, interpreta, e esa é a percepción individual de cada quen. Logo hai alteracións perceptivas individuais. Jorge pensa que eu son un roqueiro. Non toco a guitarra, non canto. Gústame o rock and roll, o mío como estilo de vida. Teño visto pacientes que incluso decían que vían pitufos azuls. E seguramente os vían. Incluso hai xente que pode pensar que porque haxa dinosetos en Vigo isto pode acabar convertido nun parque temático xurásico. Non é así. É alteraciones perspectivas. Pero logo está as suxestións colectivas, aquelas que pretenden incidir na percepción xa non dunha persoa, senón dun colectivo, dun pobo, dun país, con toda a súa diversidade, a súa variedade. Iso é o que vivimos neste país. Vivimos permanentemente suxestionados colectivamente por intereses económicos, intereses mediáticos derivados dos intereses económicos, a través dos mandados, medios de comunicación pública, tamén privadas. Lo estamos a vivir xa dende hai anos, especialmente dende que saben que as cousas poden cambiar, dende que se sinten agredidos e agredidas nos seus privilexios aristocráticos, dende que saben que non é únicamente unha pequena representación do povo a que pode interpelalos dentro dunha institución, senón que é a maioría social agredida a que pode interpelalos dentro das institucións. Esa suxestión permanentemente está en marcha e todos e todas o comprobamos. O comprobamos cando se nos di que en este país é maravilloso, que o gobernante que gobernou o país durante os últimos 8 anos é maravilloso. Suxestionanos cando intentan aburrirnos, cando intentan desmobilizarnos, cando intentan decir cansada de vos que total tantas eleccións. Tantas eleccións só nos vai beneficiar a nós porque os nosos siguen votando e o resto a xente vai se cansando e mellor así as cousas non cambian e non mudan e nos aburren. Suxestionanos permanentemente cando positivizan todas as accións ou inaccións do actual goberno e cando negativizan calquer alternativa. Suxestionanos cando nos din Feijóo ou caos. Non, o caos son eles. Suxestionanos cando nos din eso e ninguén é capaz de interpelar se non é posible un goberno de cambio liderado por Luis Millares e pola Marea, co PSDG, co BNG, frente a unha coalición do señor Feijóo, a indecencia do señor Baltar e Ciudadanos. Que máis caos en este país en este momento? Diante desta situación non podemos permanecer na inhibición e asumámoslo. E non dramaticemos, e non estigmaticemos. Hai un 30 ou 40% dos votantes que van ir a votar o 25S e teñen asegurado o seu voto ao Partido Popular. E teñen un nivel de tolerancia absoluto que leva acontecendo. As noticias de corrupción, as situacións que din que verdadeiramente as cousas non mudaron neste país, a vergoña colectiva vai non facer. E está aí. Pero non sabemos que hai unha maioría social alternativa que hai que mobilizar e que tamén está aí. Que o leva demostrando dende hai anos en pelesas. E iso é o que nos queda na semana. Decirlles a esa xente que a pesar desa suxestión colectiva, todas as cifras, e podemos interpelar os pitagóricos, todas as cifras no país demostran que nos últimos anos a nosa situación de vida empeorou. Empeoraron os máis de 100.000 persoas menos de 35 anos que hai 4 anos que tiveron que marchar do país sendo a xeración mellor formada. Empeoraron todos os servicios públicos na sanidade, na educación, o número de mestres, o número de médicos. Empeorou a nosa situación demográfica como país.
empeorou o nivel de ocupación na industria, no sector primario, todos. Non hai unha cifra que poida decir que a situación mellorou. E esa é a realidade, e iso que temos que combatir, e iso é a mensaxe que temos que mandar para mobilizar a xente e dicir hai esta oportunidade histórica para cambiar as cousas. E agora, collámola cas mans. Non se nos pode escapar. Non podemos lamentarnos despois do 25M. Non quero un lamento. Non quero ninguén que diga si feito cambio a 4.000 ou 5.000 votos hubiera ido a votar. Non, hai que mobilizarse, hai que ir a votar. Hai que ir a votar e hai que votar polo cambio neste país. E vou rematando, Quique, que teño os focos e non te vexo. Vou rematando. Non aplicamos a desmemoria nin a tabula rasa. Somos a continuidade dun proceso dinámico de acumulación de forzas, de colectivos cidadáns, do Nunca Máis, do 15M, do que foi a Alternativa Galega de Esquerdas, de plataformas, das loitas anteriores. Estamos aquí para darlle continuidade a ese proceso, para decir que por fin chegou o momento, que se o cambio no Estado comenzou en Galiza, vai a cristalizar en Galiza. Esa é a mensaxe que temos que mandar en estos momentos. E a mensaxe que mandamos hai un pouco máis de un ano nos concellos onde se nos decía que era imposible o cambio, onde tamén operaban suxestións colectivas, onde todos os medios de comunicación decían os actuais alcaldes ou o caos. E chegamos nós. Non era o caos en Santiago de Compostela, 3 alcaldes en 4 anos e todo un goberno imputado. Eso non era o caos. Ese non era o caos. O señor Tellado, un alto cargo do Partido Popular, dixo outro día, sí, somos alcaldes do cambio a peor. Para ele sí, o seu código de valores sí. Para a súa aristocracia que exixe licenciaturas a xente do común, homes e mulleres porque ten as institucións, claro que un cambio a peor. Porque todo o que poda ser remunicipalizar, todo o que poda ser renta social nos concellos, todo o que poda ser rendición de contas, todo o que poda ser orzamentos participativos, laicidade, programas de mantemento das cidades abandonadas porque a corrupción ten un custo para eles e elas, ese sí que é un cambio peor, pero para xente do común é un cambio a mellor e o cambio que ten que vir a partir do 35M. Xa está ben de decir que vai subir a marea, de que a marea ven, toca marea alta. Non xa sabemos nadar neles, a xente do común levamos nadando nela nestes anos de crisis. Digámoslle aos do Partido Popular, aos de Ciudadanos, o señor Baltar, aprendan a nadar, porque toca a marea alta esta semana. Toca a marea alta. E toca facer a Luis Villares un digno presidente do goberno do noso país. Lo debemos a todos e a todas, por noso levantero, do futuro, aos nosos fillos e as nosas fillas. E como único representante do povo vos deixo. Este sí que é un porro canrolero. Xulio Ferreiro. Hai marea, negro mar, marea alta. Non sei se lembrades a un alcalde da Coruña, non era eu, se chamaba Paco Vázquez. Este alcalde da Coruña dicía que a Coruña non necesitaba un país. Coruña era unha cidade-estado, decía todo para a Coruña e sarna para os demais, dicía. Sei que están cambiando as cousas, non? Sei que están cambiando as cousas, sei que aquí, os que estamos hoxe aquí somos distintos, somos novos, somos outra cousa, non? Porque a verdade que dá gusto, non? Dá gusto que veña un tipo da Coruña, como a min, que se ha recibido con este cariño en Vigo, non? Dá gusto sentirse en Vigo como en casa. Moi boa noite, Vigo, e moitas gracias. Desde logo, esta imaxe sería imposible cos caciques de turno, non? Sería imposible, non? Sería imposible nesa Galicia pensada dende Méndez e Galloso, non? Nesas rivalidades absurdas de norte e sur. Efectivamente, esas rivalidades a nós non nos interesan, ese xogo de tronos, verdade, non é o noso xogo de tronos. O noso é da vida, a da vida dos parados de Monte Alto e das precarias de Teis. Ese é o noso xogo. O dos subiranos de Colla e
das mozas da gaiteira que teñen que marchar no noso país. A da xente nova de Navia e de Novo Mesoiro, e aos nosos maiores de San Pedro de Bisma e Valadares. Esa é a nosa loita, é a mesma loita en Vigo e na Coruña. E esa unidade que eles non queren, esa unidade, a unidade de xente común, da xente traballadora do noso país, que eles non queren. E por iso, efectivamente, practican eses xogos de sugestión colectiva dos que nos falaba Martiño, non? E por iso nos minten, e por iso o señor Alberto Núñez Feijóo leva repetindo a súa leria de mentiras unha e outra vez desde hai 8 anos. Dinos, Alberto Núñez Feijóo, que se reduciu o paro e aumentou a ocupación en Galicia. Non é o que din as cifras, vayamos aos datos. Os datos dignos que hai 120.000 persoas ocupadas menos dende marzo de 2009, que son na última legislatura máis de 20.000 persoas, e que no mesmo período hai 33.200 persoas paradas de longa duración. Esa é a realidade, señor Feijóo. Señor Feijóo, dinos, a Comunidade Autónoma Galega é onde menos medra a débeda, e o que nos din as cifras é que a Comunidade Autónoma Galega baixou 8 puntos o seu gasto social nos últimos 4 anos, e que a débeda hoxe supón o 16% do gasto do goberno autonómico. Iso é o que nos di. Pero non é novo que nos minta o Partido Popular. O Partido Popular na Coruña mentiunos durante 4 anos. Decíanos que as cousas iban ben, que non había de que preocuparse. Pero mentras, o que pasaba era que na Coruña, como en todas as vilas e en todas as cidades de Galicia, disparábase o desemprego. Que na Coruña, como en moitas cidades e vilas de Galicia, a cidade estaba partíndose en dous. Na de aquela maioría que estaba ao borde da pobreza, un 25% no liñar da pobreza nos últimos 4 anos na cidade da Coruña, mentres uns poucos vivían sin problema ningún. Esas eran as mentiras do Partido Popular. Pero iso acabou. Iso na Coruña, como en Santiago, como en Ferrol, como en moitas outras vilas, acabouse. Hoxe, o Goberno Municipal da Coruña atende aos que máis o necesitan. E a partir da semana que ven, calquera veciño ou veciña da Coruña vai a poder solicitar a renda social municipal e ningún veciño ou veciña da Coruña vai a pasar fame, vai a pasar frío e vai a poder ser unha vida digna, feliz e autónoma como que merecen todos os ciudadanos do noso país. Así que, na Coruña hai un ano, dixémoslle que así non. Agora en Vigo es decir que en Vigo non. E imos de decir que en toda Galicia así tampouco. Señor Feijóo, non queremos a súa Galicia. Queremos a Galicia de xente común. Queremos a Galicia que vamos a construir nós de traballo, a Galicia xusta que va a ser presidida por militares. Esa é a Galicia que queremos. E para construir esa Galicia, efectivamente, fan falta moitas mans. Fan falta moitas mans. Esas mans están en Marea. En Marea naceu aquí en Vigo. Naceu aquí en Vigo, en Marea, tal como a coñecemos hoxe, o pasado 30 de xullo. E naceu grazas a moita xente. Pero permitídeme que destaque hoxe a dúas persoas, a Jorge e a Martiño. Sin Jorge e sin Martiño, isto hoxe non sería posible. Moitas grazas, Jorge Martiño, por atreverse a soñar esta ferramenta de cambio para o noso país que hoxe en Marea. Grazas por ser os alcaldes rebeldes, os alcaldes solidarios, os alcaldes competentes. E grazas porque isto non fixo máis que empezar. Estamos agora construindo o futuro. Un futuro que efectivamente construimos en común en Galicia e en común co resto dos povos do Estado español. E por iso, hoxe está aquí Ada Colau. E está aquí Ada Colau non só por esa mostra de solidariedade entre os povos do Estado español, sino está aquí porque é un referente do que queremos construir. Desde logo, para min, para os alcaldes, Ada Colau é un espello donde mirarse. Ada demostrou que se podía estar na trincheira e que na trincheira se podía mostrar a dignidade, se podía salvar a vida da xente e se podía axudar as persoas e saltou a outra trincheira, a esa trincheira máis difícil que ha de gobernar unha cidade como Barcelona. E hoxe Ada Colau demostra que é a mellor alcaldesa que existe no Estado español. Moitas gracias. Moitas gracias. Y desde logo, gracias a Luis. Gracias a Luis. Luis, gracias por dar ese paso, efectivamente, ti quitas de importancia, os que o dimos hai tempo
non sabes o que te espera. Por iso, grazas. Grazas por ser valiente, grazas por ser solidario, pero desde logo, non sabes o que te espera, pero vai valer a pena. Vai valer a pena porque vas a ser o mellor presidente que tivo nunca este país. Moitas gracias. E estamos todos xuntos, o sea, aquí, todas xuntas. Por qué? Porque sabemos que viñamos onde veñamos, de Vigo, como Carmen, da loita de anos e anos e anos, donde tamén é espello e referencia para todos de Xosé Manuel, das nosas cidades. Sabemos que os problemas que compartimos, a ilusión que compartimos é a mesma. Porque un desafiamento aquí en Vigo, na Coruña e en Barcelona. Porque Jorge sabe que o que en Ferrol se chama Navantia, na Coruña chamase Alcoa, en Vigo chamase Barreras. Porque Martiño sabe que o que Santiago e Ponderroa, na Coruña e Pokémon, e aquí en Vigo Operación Patos. Porque todos sabemos que a Coruña é Caixa Galicia, aquí é Caixa Nova. Porque o que na Coruña se chama o Partido Popular, Ciudadanos ou como queira que se vaya a presentar as eleccións, esa coalición de Feijóo, con Baltar, coa corrupción e co IBEX 35, con Bárcenas, con Rita Barberá, toda esa coalición en Vigo, aquí tamén se chama igual, chamase Partido Popular, e non podemos permitir un ano máis, un mes máis de goberno do Partido Popular, porque o Partido Popular chamase aquí o sigue creciendo a prostitución, chamase corrupción, chamase desemprego, chamase hospital algo do Quinteiro, chamase pasado, e non merecemos el pasado, merecemos o futuro que vai traer en Marea, que con los días de 5 de septiembre, o noso futuro que vamos a construir coas nosas manos. Claro que sí. Coas nosas mans, porque en maio de 2015 dixemos que íamos recuperar as institucións para sempre. Dixemos que só desafialos xa era unha victoria. Dixemos que a política estaba a piques de cambiar para sempre, que íbamos a cambiar coas nosas mans, coas mans da xente común, co diñeiro da xente común, non pedíndolle aos grandes bancos o seu financiamento para despois quedar hipotecados de por vida. E dixemos que o desafío era unha victoria, dixemos que perder o medo era unha victoria, perdimos o medo, intentámoslo e conseguímoslo, tivemos a victoria e gañamos a cidade, e agora con nosas mans imos gañar tamén Galicia, porque hoxe é o momento de Galicia. Mirade como están nerviosos, non queren debatir, non queren parar, así está o caos, está cambiando, a marea está subindo, mirade a lúa, hai lúa chea, hai marea viva, esta semana hai marea viva, que a marea viva vai chegar a San Caetano, vai chegar a Montepío, e esa marea viva é a que vai traer a Luis Villares a presidencia da Xunta de Galicia, porque aquí, en Galicia, en Vigo, como foi en Santiago, na Coruña, en Ferrol, hai marea. Toca presentar a seguinte intervinte, pero a seguinte intervinte non necesita a presentación. Alcaldesa, o que hace? Boa tarde, Vigo. Boa tarde, Galícia. Molt bona tarda. Un plaer poder estar aquí amb vosaltres. I moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per deixar-me participar i per deixar-me estar present en un moment tan important per Galícia, però també, no tingueu cap mena de dubte, un moment molt important per Catalunya i per tots els pobles de l'Estat. Moltes gràcies. También esta mañana en La Coruña preguntaba, ¿qué hace una alcaldesa de Barcelona en la campaña galega? No sé si se ha visto muy habitualmente. Y estoy aquí como ciudadana, estoy aquí como persona, estoy aquí como mujer, como madre, como hada, y vengo, como he venido muchas otras veces, con muchísimo placer, con muchísima alegría y agradecimiento, a escuchar y aprender
de vuestra tierra, de vuestro ejemplo, del pueblo galego, que tantas veces se ha movilizado generosamente, heroicamente, en la defensa de su tierra, de las gentes, de su tierra, de las libertades y los derechos de todos, como hicisteis diciendo nunca máis al prestige, al chapapote, como dijisteis también nunca máis, como decís cada verano, nunca máis a la especulación y a la destrucción de nuestro territorio, apagando fuegos que nunca deberían producirse. Cuando salisteis a decir no nos representan, como hicimos en muchas otras ciudades del Estado con el 15M, y como estáis haciendo ahora con esta maravillosa marea para recuperar nuestras instituciones para la gente. No solo estoy aquí como ciudadana agradecida para compartir este momento con vosotros y vosotras, sino también como alcaldesa de Barcelona quiero estar aquí presente. Alcaldesa de Barcelona, capital de Catalunya, que quiere traeros un abrazo fraterno del poble català al poble galec. Lo que se ha dicho ya, y creedme que es muy cierto, la batalla que estáis librando aquí es la batalla de todos y todas nosotras. Galicia es clave para frenar al indigno, al vergonzoso, al corrupto, al insultante Partido Popular que tanto nos amenaza derechos y libertades a todos los pueblos del Estado. Pero sobre todo, me da placer y orgullo, diría, decir que estoy aquí también como alcaldesa de Barcelona, porque sin compartir partido, que es lo que suelen hacer en las campañas electorales, ¿no? Suele pasar pues, que vienen dirigentes pues, del Partido Socialista, de otros lugares del Estado y participan en la campaña del Partido Socialista o del Partido Popular, vienen a los actos del Partido Popular. Yo no soy de Marea, soy de Barcelona en Comú, ¿no? Y aún así estoy aquí presente y estoy aquí entregada y estoy aquí como una más, porque vosotros y vosotras me hacéis sentir como una más. Y estoy aquí para reivindicar también que frente a ese centralismo arrogante que separa y distancia, estamos reconstruyendo la fraternidad de los pueblos desde abajo, como debe ser. Una fraternidad sincera, una fraternidad verdadera, la fraternidad de la gente, la fraternidad de quienes compartimos anhelos de cambio, de libertad. Y además eso se está produciendo en un momento que hay que decirlo también, no hay que esconder tampoco las dificultades, ¿no? Y estamos en un momento complicado, estamos en un momento donde lo viejo se resiste a morir, ¿no? Y lo nuevo se toma su tiempo en nacer y en consolidarse. Lógicamente, no se cambian regímenes históricos de décadas en 2 días. Y en ese momento de transición, de cambio, donde lo viejo se resiste mucho, mucho a morir, se producen momentos de bloqueo, como estamos viendo a nivel estatal en el Congreso, un bloqueo vergonzante, un bloqueo que ofende a la gente que cada día tiene que batallar por llegar a final de mes, mientras ve que diputados y diputadas son incapaces de ponerse de acuerdo, pero un bloqueo que yo creo que no es inocente, porque responde a unos partidos que estaban acostumbrados a repartirse el poder y a mandar siempre, y ahora ven que se les acaba el chollo y se resisten a que se les acabe el chollo. Y bloquean intencionadamente, bloquean intencionadamente, porque a la gente común, a la gente que, como yo, no estábamos acostumbrados a meternos en partidos políticos ni a hacer campañas electorales, pues pretenden cansarnos con tanta campaña electoral. Y tenemos que decirles que no nos van a cansar. Es muy importante que tengamos muy claro que aquí hay, en esta estrategia de bloqueo, hay una estrategia clara de intentar desgastarnos y nos tenemos que preguntar por qué este bloqueo, por qué quieren cansarnos o desgastarnos, por qué quieren que dejemos de ir a votar, porque han visto que cuando vamos a votar se les acaba el chollo. Así que más que nunca es momento de levantar la mirada y saber ver todo lo que estamos construyendo juntos y juntas desde nuestra diversidad maravillosa. Poniendo los objetivos por delante, empoderando a la gente común, tenemos que ver que en 2 años hemos conseguido cosas que en las décadas anteriores parecían y nos decían que eran imposibles, como acabar con un régimen bipartidista que había monopolizado el poder y que parecía que no tenía fin,
como conseguir los ayuntamientos del cambio, con una maravillosa representación aquí en Galicia, con una marea que ahora mismo, esta semana, le está disputando la presidencia de Galicia, ni más ni menos que al Partido Popular, en solo 2 años. Tenemos que saber ver todo lo que estamos logrando y lo podemos ver también en su miedo, en el lenguaje del miedo y de la amenaza, ese caos del que hablaba antes Martiño, del que nos hablan siempre, porque son ellos los que ahora están asustados, porque ven que efectivamente vamos en serio. Estos señoritos del PP, tan acostumbrados a mandar dentro y fuera de las instituciones, estos señoritos del PP, arrogantes, que siempre hablan de su orden, que no es el orden de la mayoría, pero de su orden, y que siempre nos han ridiculizado a muchos de nosotros y nosotras, gente trabajadora, gente humilde, gente precaria, gente que ha tenido que luchar toda su vida para tirar su familia adelante de forma honesta, trabajando, no como otros señoritos. Pues a nosotros nos han querido ridiculizar, y cuando dijimos que efectivamente íbamos en serio, que nos íbamos a presentar a las elecciones, y no solo nos íbamos a presentar, sino que íbamos a ganar, íbamos a demostrar que se podía hacer mucho mejor de lo que lo habían hecho ellos, entonces nos dijeron que no, que ellos, que precisamente han mandado siempre, eran los únicos que tenían experiencia y eran los únicos capaces de gestionar y de gestionar bien. Pues bien, llevamos ya más de 1 año en muchos ayuntamientos del cambio, y creo que les estamos poniendo sinceramente en evidencia. Hay mucho por hacer, no hay que ser autocomplacientes porque queda mucho, lo más importante todavía está por hacer, así que nos queda mucho trabajo, pero frente a su corrupción, frente a su abuso de poder sistemático, frente a sus prevaricaciones, estamos haciendo que las instituciones donde estamos llegando a gobernar gente común sean por fin transparentes. Esta semana, por ejemplo, en Barcelona hemos inaugurado el presupuesto abierto y por primera vez en la ciudad de Barcelona, algo tan sencillo como hacer públicas todas y cada una de las facturas del Ayuntamiento de Barcelona, en este caso casi 50.000 en el año 2015, por primera vez ha sido posible. Ha sido posible porque había voluntad política. Los señoritos de la corrupción están por eso nerviosos, porque han visto que llega una gestión transparente, pero no solo una gestión transparente. También están viendo que estamos haciendo cambios para mejorar esa gestión, por ejemplo en la contratación pública, y que en todos nuestros contratos estamos poniendo cláusulas sociales, estamos obligando a las empresas que quieran trabajar con las instituciones públicas, con dinero público, por ejemplo, a cumplir con los convenios laborales y acabar con la precariedad, cosa que ahora no estaba pasando. Estamos promoviendo las empresas de economía social y cooperativa, estamos promoviendo las pequeñas y medianas empresas que estos señoritos del PP están acostumbrados a marginar para beneficiar siempre a las 4 multinacionales de turno. Estamos cambiando las cláusulas para que, por ejemplo, ni el Ayuntamiento de Barcelona ni muchos otros puedan volver a trabajar nunca con una empresa que opere en paraísos fiscales, como los que usaba el señor Soria y tantos otros señoritos del PP. Por eso están nerviosos. Y estamos también diciéndoles a señoritos como el señorito Montoro que no aceptamos sus políticas de privatizaciones, de austeridad, que es austericidio, y les desafiamos. Y, por ejemplo, en Barcelona hemos decretado que la educación, que la sanidad, que los servicios sociales son servicios básicos, son servicios esenciales para la vida de la gente, y por lo tanto, a pesar de la ley Montoro, hemos convocado 2.000 nuevas plazas porque necesitamos trabajadores sociales, maestros y maestras, porque eso es lo más importante. Claro que se puede, que estamos teniendo voluntad. Y entre los señoritos que siempre nos dicen que no hay dinero para los servicios básicos y para la gente y nos aplican recortes inhumanos, pero en cambio han tenido miles de millones para el rescate bancario, en los ayuntamientos del cambio hemos empezado por donde hay que empezar, por el rescate a las personas. Y, por ejemplo, el
Barcelona, y lo digo con toda la humildad porque sé que queda muchísimo por hacer, pero sí que también quiero demostrar que efectivamente ahora ya no nos podemos decir que no tenemos experiencia y que no tenemos gestión, porque si no luego al final todo parece que son palabras vacías, discursos, todo el mundo habla de democracia, de derechos, ¿no? Y parece que todos somos iguales. Bueno, pues hablemos de cosas concretas. En Barcelona, entre las muchas cosas que se han hecho para rescatar personas, se han triplicado las becas comedor. Y eso no solo significa que ahora no hay ningún niño o niña en Barcelona que se quede sin comer en la escuela por no poder pagar la comida en la escuela, sino que hay maestros y maestras que te explican que por fin está disminuyendo el absentismo escolar, porque había niños y niñas que no iban a la escuela porque no podían pagar el comedor. Y gracias a que ahora se han triplicado las becas comedor, los niños y las niñas van a la escuela. Precisamente los niños y niñas que más necesitan ir a la escuela. Y esta semana también anunciábamos que en 7 meses hemos parado más de 1.500 desahucios. Eso significa que lo hemos hecho con la ayuda y con la colaboración de la plataforma de afectados por la hipoteca, de las entidades vecinales, porque nosotros no pretendemos sustituir, ni ridiculizar, ni estigmatizar a los colectivos sociales, sino que pretendemos reconocer el protagonismo ciudadano para hacer frente a nuestros principales retos. Y junto con la ciudadanía hemos parado más de 1.500 desahucios y eso significa más de 4.000 personas que se iban a quedar en la calle y no se han quedado en la calle. Sí se puede. Y estos señoritos de la corrupción, estos señoritos del rescate bancario, estos señoritos también de las puertas giratorias, que se colocan tan fácilmente en los consejos de administración con sueldos millonarios, como el consejo de administración de Endesa. Bueno, pues el Ayuntamiento de Barcelona le ha dicho a Endesa que si persisten en hacer cortes de suministros a familias vulnerables cuando tienen beneficios multimillonarios, les vamos a hacer sanciones. Pero no solo les vamos a sancionar, porque nosotros no tenemos a nadie en el Consejo de Administración de Endesa. No solo les vamos a sancionar, sino que ya estamos trabajando para construir soberanía energética. Estamos trabajando para hacer un operador energético municipal y hacer que los bienes comunes como la energía, como el agua, estén en manos de la gente y al servicio de la gente, no de los municipales. No quiero hacer listas largas y de verdad que no quiero aburriros con un montón de ejemplos de Barcelona, lo que pasa que lo de Barcelona porque es lo que conozco más de cerca. Pero sé que en muchos ayuntamientos del cambio hay muchas medidas muy parecidas, si no idénticas. Lo que también os quiero decir muy claramente es que más allá de lo que hagamos en Barcelona, en Coruña, en Santiago, en Ferrol y en tantas otras ciudades, la cuestión es que solos no lo podríamos haber hecho. Barcelona está profundamente agradecida con Coruña, con Ferrol, con Santiago, con Valencia, con Madrid, con Zaragoza, con Cádiz, porque efectivamente estamos construyendo esta red de ciudades rebeldes que nos dan la fuerza para conseguir todo lo que nos hemos propuesto. Solos no podemos, con amigos sí podemos. Voy terminando. El próximo 25 de septiembre, Galicia puede y debe, y yo os digo debe, enviar un mensaje muy importante a todos los pueblos del Estado. Que hay marea ciudadana imparable, valiente, que no se resigna, que hay una marea ciudadana imparable, honrada, que trabaja, que se esfuerza frente a la cultura del pelotazo y de la corrupción, que hay una marea ciudadana imparable, orgullosa de su lengua, de su cultura, de su historia, que hay una marea ciudadana imparable, sobre todo esperanzada, frente a su bloqueo, frente a su desgaste, frente a su tristeza, ponemos la vida y la esperanza sobre la mesa. Y hoy me llevo una imagen de esa esperanza en Galicia. En solo un día aquí he visto cómo los carteles de Feijóo esconden sus siglas en el cartel en miniatura. En cambio, Luis Villares, con que no os dejaré, no solo es un magnífico candidato por todo lo que han dicho mis compañeros, por ser un hombre valiente, honrado, comprometido, que ha dejado su carrera para darlo todo por el bien común. No solo es eso, Luis Villares tiene una enorme ventaja sobre Feijóo, y es que tiene unas siglas que no tiene que esconder. Puede escribir en marea en gigante, porque en marea es sinónimo de
decente, de mayoría, de honradez, de valentía y de compromiso. Así que felicidades, mucho orgullo y a por ello. Claro que se pode, non se vai poder. Pódese, débese. Boas tardes, amigas, amigos, boas tardes, Vigo. Boas tardes, compañeiras, compañeiros. É un placer poder compartir este teatro con todas e con todos vos, estar cheo de aquí de amigas e de amigos dos que estar orgullosa, dos que estar orgulloso nun proxecto ilusionante como é o da Marea. E estou orgulloso de toda a xente que me acompaña, porque entre todos representamos hoxe o espacio de unidade popular, o espacio onde non sobra ninguén, onde son necesarias todas as mans, todas as cabezas e todos os corazóns, porque necesitamos todas as mans, todas as cabezas e todos os corazóns para mudarlo todo. Por iso é o espacio de unidade popular, o espacio onde collemos todas, onde está Carmen representando as ideas frescas da cidade, onde vindo o Roto do Mar, onde está Beiras, o mestre Beiras, o profesor Beiras, un exemplo de constancia, de loite, de coherencia en toda a súa vida. Onde están os tres tenores, dignos representantes da mellor sinfonía, do himno a alegría, da construción da unidade popular de traballar en defensa dos demais. O exemplo de que non só falamos, de que demostramos con feitos que o noso programa é solvente, que o noso programa é creíble, que o noso programa é realizable, porque xa estamos facendo nos concellos. Grazas, Ada. Grazas. Porque formas parte do noso espazo de fraternidade, do noso espazo de unidade popular, porque compartimos valores, porque compartimos dereitos, porque compartimos soños. Temos un soño compartido que vai máis alá do noso povo. É un soño que compartimos con todos os povos do mundo representados hoxe aquí por ti, por exemplo que levas dado na tua cidade, por exemplo que levas dado no teu ámbito. Claro, porque nos decían que non podíamos soñar e que se soñábamos non podíamos facelo, e estamos demostrando aquí e acolá que sí que podemos facelo. Por iso presumimos de xente. O bom era que estuveras todos arriba, porque por presumir queremos presumir de todo o mundo. Pero hai alguén que non vai poder presumir. Gustaríamos ver a Feijóo dando meeting con Rita Barberá? A mí sí, me gustaría. Rita Barberá dixo esta semana: dejo el carnet del partido para que outros non poden imputar su fracaso a mi militancia. Xa van cheirando que lles chega o momento de deixar o poder, a poltrona do poder que utilizaron de forma despótica e de forma tiránica contra o seu propio povo. E por eso eles non van poder presumir dos seus compañeros de partido, dos seus compañeros onde comparten fraternidades en forma de sobres. Nós, sin embargo, podemos presumir da nosa xente que defende a honestidade, a dignidade e o traballo coherente en pro das maiorías sociales, pero eles non van poder facer isto. Por eso, o candidato do Partido Popular esconde precisamente que é do Partido Popular. Ao principio pensamos que era un tema de recortes, os recortes no cartel. Non, hai que recortar, vamos a sacar o lema, vamos a sacar Galicia sí. Sabedes que o lema original era en Madrid non me queren, a ver si en Galicia sí. En Madrid non te queren, aquí tampouco, levaino, como decimos en Lugo, di que vas da nosa parte, xa verás que ben te tratan. Amigas, amigos, para mí non foi difícil dar este paso de compromiso, porque pertence a un pobo igual que a vos comprometido, indignado por todas as que nos fixeron e comprometido para que non sigan facéndonolas. Para mí foi fácil ver como era necesario comprometerse desde o meu propio ámbito de traballo, desde a miña propia experiencia vital, igual que a vosa. Díxeno xa moitas veces, pero non me canso de repetilo, vin
no meu traballo, injustizas que unha sentenza non podía remediar. Por que? Porque as leis estaban feitas con trampa, porque as leis estaban feitas para as minorías en contra das maiorías. Dentro da Asociación Xuíces para a Democracia, algúns e algúns non nos conformamos con como eran as leis e intentamos ir máis alá, reinterpretalas á vista dos dereitos fundamentais, á vista dos tratados internacionais, para intentar salvar os dereitos básicos da cidadanía. En algúns casos conseguimos facer algo, arrombamos cunha parte do sistema hipotecario dicindolles non pode ser que se lle negue a xente a vivenda para o lucro dos bancos, non pode ser que aqueles que non se presentan ás eleccións teñan todas as ventaxas manexando como monicreques a eses que sí que se presentan e que defenden os seus intereses e non dos intereses da xente para que gobernen, non pode ser. Sin embargo, despois de todo eso seguía habendo leis injustas e era esa sensación de insatisfacción que xa recollía Castelao en algún de cousas cando o cacique lle dicía ao labrego todas as retaílas e o labrego contestáballe vostede terá moito dereito pero eu teñolle razón e esa sensación que nos queda a nós despois de traballar que eles tiñan dereito pero que nós tiñamos razón porque defendíamos os intereses da maioría, os dereitos sociais fronte a esas leis injustas e fronte a utilización do aparato administrativo da autonomía da Xunta de Galicia para negar dereitos aos cidadáns e para causar sufrimento aos cidadáns. Puiden ver con os propios ollos no propio xulgado como a Xunta denegaba axudas aos dependentes única e exclusivamente para cadar as contas a final de ano. Que maior miseria moral e política pode haber que esa? Que maior miseria que utilizar o goberno en contra da xente? Por iso foi fácil comprometerse. Por iso foi moi fácil para min, igual que para vos, dar un paso adiante e comprometerme nesta loita que é a máis digna, a máis fermosa das que pode haber. A de loitar non polo de un, sino polo de todos. A loitar polo ben común. Por iso estou, igual que todas as miñas compañeras e compañeros, igual que todos vos estades aquí, para loitar polo que é de todos e que nos foi roubado. Pero nós estamos afeitos a facelo porque temos moita aprendizaxe pola nosa propia historia. A historia de Galicia é unha historia de loite, unha historia de indignación e de compromiso, e de plantarse. Nos plantamos como irmandiños fronte aos señores feudais na Idade Media. Nos plantamos na loita agrarista fronte ao caciquismo e fronte aos foros. A primeira marea ten máis de 100 anos, foi a marea das Irmandades da Fala, que se constituíron como irmandade en todo o país para dicir que éramos un pobo que queríamos gobernarnos en clave de solidaridade social, de que queríamos un goberno para as maiorías e non para as minorías. Por iso foi fácil que nos un momento non nos conformásemos con chorar e con berrar nunca máis, sino que metésemos as maus no chapapote para sacarlo das rías, facendo que o goberno non facía, quer defender a súa xente. Por iso foi fácil sair o 15M ás rúas, ocupar as prazas, é dicir, que non nos representaban aquelas e aqueles que gobernaban en contra nos e chamaban democracia. Por iso xorde en Marea, para dar resposta a todas estas inquedanzas, para dar resposta a esta necesidade de cambio, para responder, como dixo Stefan Hessel, contra esta indignación con compromiso, e o compromiso de todas e todos que estamos aquí, e todos os que estades aí é o mesmo. Facer esforzo da unidade popular. Claro que somos diversos, claro que somos distintos. Onte no debatiño ese ao que non foi ausente Núñez Feijóo para mantener el silencio de los peperos, decía Pedro Puy, decía, ai, eu son 40 mareas. Dixe, como que 40? Somos 120! Somos 120! E varios partidos, e xente a título individual, porque somos a xente e a sociedade é moi plural, é moi diversa. E todas as cores, cando se fan xirar todas as cores, fan a luz. A luz é o conxunto do arco cromático de todas as cores. E iso é o que en Marea quere representar para este país. A luz. Queremos reconstruir un país fronte ao que nos deixou Atila Núñez Feijóo. Deixounos un país absolutamente estragado, esnatizado. Un país injusto, con maior desigualdade, con maior insolidaridade. E nós queremos construir un país xusto. Un país xusto cree na igualdade. E Atila Núñez Feijóo deixa unhas mulleres 8 puntos por riba desempregadas con relación aos homes no seu país, e lle parece ben. Deixa os salarios femeninos ao 20% inferior que os masculinos facendo o mesmo traballo. Me parece lle ben. A Atila Núñez Feijóo non lle preocupa
o problema da vivenda. E un país xusto preocúpase pola súa vivenda. Sigue habendo a día de hoxe 39 desafiuzamentos ao mes. Por eso a primeira medida que aprobe o novo goberno galego ca Marea a partir do día 25 será un decreto de garantías sociais mínimas para garantir 3 cousas básicas. En primeiro lugar, vivenda, para que todo o mundo teña un teito da súa casa ou de outra, pero que todo o mundo teña un teito. En segundo lugar, garantía de acabar ca pobreza material severa para que todo o mundo teña pan que levar a boca, porque sí, a día de hoxe, digo que diga Feijóo, e ainda que non lle preocupe, siga habendo xente con problema de alimentación neste país, e non pode ser. Permitido de facer un alto para despedir a compañeira Ada, que ten que coller un avión para aproveitar. Ada expresa a solidaridade internacional e marcha de Galicia a Euskadi para transmitir que igualmente todos os valores que compartimos aquí tamén o compartimos cos demais povos libres do Estado e do mundo. Dicía que o noso decreto de garantías sociais mínimas cubrirá 3 cousas: a vivenda, a alimentación e enerxía, porque queremos acabar ca pobreza enerxética. Sabemos que ven o inverno, e o inverno supón pasar frío a xente que non pode pagalo. E aquí os compañeiros, os alcaldes do cambio, deron un paso adiante e, como dixo Xulio, garantizaron o fin da pobreza enerxética, fano a partir deste mes, da pobreza enerxética para xente que non pode. Nós queremos extender esa situación a todo o país, porque nos preocupa toda a ciudadanía deste país con independencia do lugar onde vive de a quen vote, porque para nós todo o mundo ten os mesmos dereitos. Acabaremos co sectarismo que se produciu hasta agora, onde os únicos concellos beneficiados eran aqueles que votaban ao Partido Popular, porque todas e todos temos dereitos con independencia do lugar onde vivamos. E ainda que os concellos, ainda que haxa concellos que non voten a Marea, que serán poucos, tamén ali exerceremos as nosas políticas sociais de igualdade, porque todas e todos formamos parte deste país. Un país xusto está orgulloso da súa lingua, e o primeiro que fixo Alberto Franco Feijóo cando chegou ao poder foi prohibir explicar as matemáticas en galego, e iso tense que acabar. Somos amigos da liberdade e non somos amigos de prohibir. Un país xusto non deixa morrer na casa os seus enfermos e procura restaurar a saúde e o acceso universal, o dereito á saúde para todos os cidadanos do seu país. En este momento existe unha imputación contra 2 altos cargos do Partido Popular na Consellería de Sanidade por prevaricación, por denegar medicación a enfermos que a necesitaban para salir adiante, e iso non pode ser. Un país xusto non presume de facer recortes para quedar ben coa troika, e esa foi a resposta de Atilio Núñez Feijóo cando se preguntou por ese tema, e dixo que por 2 ou 3 denuncias non se pode relacionar a austeridade ca súa forma de gobernar. Cantas fan falta? Canto vale a vida para Feijóo? Canto vale a saúde? Que é mellor? Quedar ben ca troika ou sacar adiante a teu propio país? Nos temos ben claro do lado de quen estamos e nos plantaremos onde nos teñemos que plantar, aquí en Madrid e en Bruselas. Un país xusto non malvende a súa sanidade pública. Un país xusto coida da súa xente. Por eso unha das nosas primeiras medidas será rescatar a sanidade pública, particularmente o Hospital Álvaro Cunqueiro, e emitir un decreto de medidas urxentes en materia sanitaria para acabar cas listas de espera, para poñer a traballar hospitais que hoxe esmorecen infrautilizados, como é o caso do Meixoeiro, mentre se sigue derivando a privada para negocios dos poucos. Non pode ser, non pode ser. E non podemos permitir a partir do día 25. Un país xusto non abusa das súas mulleres.
Onte, ao escudero do candidato ausente no debate da SER, a cui lle parecía que era pouca cousa o que decíamos de Baltar, porque ainda non había sentencia condenatoria. Efectivamente, non hai sentencia condenatoria, pero todos podemos escoitar nunha conversación telefónica que rolou en todos os medios de comunicación como Baltar, presidente da Deputación de Ourense e dirixente do Partido Popular de Galicia, esas siglas que se esconden, pedía favores sexuais a cambio dun enchufe nunha diputación provincial a unha muller en situación de necesidade. Iso non pode ser. Cada vez que acosan a unha muller nos acosan a todas, cada vez que tocan a unha nos tocan a todas, e cada vez que acosan a unha acosan de todas. Van casi 9 días de campaña e ainda non escoitamos o candidato a tira pronunciarse sobre Baltar. Xa vai sendo hora. Feijóo, dá cara e explícate se estás co machismo ou ca igualdade. Non hai términos medios. É a hora de decidirse, decídete xa. Ainda que xa sabemos o que significa el silencio de los peperos e o silencio cómplice con esas políticas. Pois alá cada quen. Alá cada quen, o día 25 tenemos oportunidade de poñer a cada quen no seu sitio. Eso sí, como dicen eles, como decían os compañeros Martiño, Xulio, como decía Jorge, atención, porque é unha vez cada 4 anos a democracia para o Parlamento. Logo que ninguén se lamente por non ter ido a votar. Todo o mundo debe de lembrarse, cando chego o día 25, de todas as que nos fixeron, das que non queremos que nos sigan facendo. Porque ainda que alguén pase da política, ainda que a veces digamos, pasamos da política, a política non pasa de nós. E a xente que desgobernou, a xente que destruiu, a xente que acabou ca saúde de moita xente, co benestar de moita xente, vai seguir aí se nós non impedimos. Por iso é importante indignarse, é importante comprometerse, é importante non rendirse e chamar a todo o mundo a votar o día 25. Queremos un goberno para o día 25, un goberno xusto, un goberno que se preocupe pola súa xente, que non xestione o país como se fose unha mala empresa na que se bota xente afora a emigración. Queremos un goberno que trate o país como unha familia. Nas familias non se bota xente fora cando non hai, se reparte mellor para que chegue todo o mundo. Se fai frío, nos arreconchegamos para non pasalo. Porque temos dereitos, as maiorías sociais, a xente do común tamén ten dereitos, non solamente os amigos dos que están gobernando. Que queremos? Queremos un país xusto. E que quere un país xusto? Un país xusto rebélase contra a corrupción. Por iso, como anunciou Carmen, aprobaremos unha lei galega de lobbies para que todo o mundo saibades quen pretende negociar co goberno cando se fan as leis e as políticas públicas, para que despois todos entendamos mellor por que o Consello de Medio Ambiente acaba no Consello de Administración de ENCE. Un país xusto preocúpase polos seus nenos e nenas porque sabe que somos o futuro. Por eso recuperaremos a educación para o público, dotando de maior calidade. Por eso anunciamos xa desde este momento a recuperación da gratuidade dos libros de texto, a paralización completa do calendario da LOMCE, e a utilización dos comedores escolares ca función de socialización e de conciliación da vida laboral e familiar para que as mulleres e homes podan tamén exercer a paternidade e a maternidade máis libremente, sabendo que van a ter todo un sistema social que os respalde e non unha caixa finlandesa que é simplemente unha casa de muestrario. E unha vez máis predicamos co exemplo, porque no Concello da Coruña o Goberno da Dignidade, presidido por Xulio Ferreiro, acometeu reformas en centros educativos incluso cando non lles correspondía por non ter competencia para poder dar as clases, dar as aulas e ter actividades educativas en condicións de dignidade que non exercía a Xunta de Galicia sobre os seus propios centros, e foi o Concello da Coruña que o estuvo facendo, porque nos falamos, pero predicamos e damos trigo. E nos o trigo son os nosos feitos, os feitos dos 3 alcaldes do cambio, exemplificando o de moitas outras mareas que están loitando xa nos concellos para levar a dignidade á vida pública. Un país xusto non vota só na cidade de migración. Por iso nos comprometemos un investimento en I+D, I+I, para procurar unha mão de obra cualificada, para procurar unha maior sinerxia entre a universidade e a empresa, para procurar máis postos de traballo, planes de emprego xuvenís, para procurar que a xente non teña que emigrar, para que podan vivir con dignidade na súa propia terra. Un país xusto non soluciona a crise con recortes, senón con investimento.
senón con investimentos. Un país xusto cuida dos seus bosques e non os queima. Un país xusto cuida do que é de todos. E cuidar do que é de todos significa cuidar do público. Por eso os tres alcaldes representan aquí tres exemplos de tres gobernos municipais que están remunicipalizando servicios. En Coruña recuperando as bibliotecas, a xestión pública da cultura que ni cultura querían que tuvésemos. En Compostela, o servicio da hora, o servicio do Industria recuperado para o público en días de recuperación, e en Ferrol a remunicipalización do servicio de augas, como tres exemplos de que nos preocupamos polo público e demostramos que no público se pode xestionar mellor que cos intereses das empresas. Un país xusto cree na xustiza social e cree na igualdade de oportunidades. Por eso, compañeiras, compañeiros, non vos rindades. Foi un momento de indignación, é un momento de compromiso, é un momento de loitar sin rendirse hasta o final. É un momento de que a Marea traiga a axuda de todas e todos vos a dignidade da política. É a Marea quen quere garantir a liberdade, a igualdade de oportunidades, quere garantir o traballo, o pan, a saúde, porque temos dereito a ser felices. Polo pan, polo traballo, pola saúde, pola dignidade, non por rindades, porque hai esperanza, non por rindades, porque hai Marea con todas e todos vos, hai Marea! Gracias.